É un paro total e absoluto, 100%. Bueno, os motivos que nos levaron a convocar a folga indefinida, un dos primeiros motivos é a carga de traballo, que estamos sometidos a uns eres suspensivos durante varios anos, o primeiro foi no ano 2009, e outro motivo é o tema do convenio que leva caducado dende o ano 2013, decembro de 2013, caducou o convenio e hasta a día de hoxe pois non temos negociación sobre eso. Os traballadores, como queren avanzar e queren olvidarse dunha vez por todas do tema dos eres suspensivos, pois deciden tomar esta iniciativa. O que nos están dicindo a día de hoxe é que hasta 2018 é o que temos, e se supón que hasta o ano 2018 pois vamos a ter que seguir convivindo con eres suspensivos, que eso supón unha pérdida económica para os traballadores. Nós no anteproxecto que entregamos á empresa é un anteproxecto ambicioso, é o que queremos conseguir, pero tamén lle manifestamos á dirección da empresa que si garantiza un futuro estable e longo, pois que nós podemos falar noutros términos no concepto salarial, pero nunca chegar ao cero, evidentemente, pero sí podríamos falar noutro sentido, pero o que non podemos estar é sin carga de traballo e subidas cero. Bueno, esta empresa nace no ano 2000, nace cun salarios denominados miserables, entón, polo tanto, a plantilla, que hai uns traballadores que son os traballadores reivindicativos, lle gusta mellorar, e, polo tanto, cada vez que se vai a plantexar a esta empresa algunha mellora social ou salarial ou que sexa, pois a empresa se mantén nunha postura moi, moi dura, entón, polo tanto, aos traballadores non lle queda outro remedio ou retroceder ao ano, ao tempo dos románs, ou senón seguir avanzando e vivir no século XXI, que é o que vivimos, non? Con salarios, podo recordar que no ano 2000 comezamos con 84.000 pesetas, eran salarios miserables naquele entón, non? A día de hoxe siguen sendo, non so que nos queremos é situarnos na media da automoción, andamos en torno aos máis novos, en torno aos 18.000 euros e os máis antigos aos 21. Nos queremos situarnos na media da automoción que anda en torno aos 25.000 euros, recoñecemos que non vai a ser dun golpe, dun tirón, pedímolo escalonado, pero queremos avanzar e poñernos á altura da automoción que no que traballamos. Aquí esta empresa nace co convenio do textil, que non ten nada que ver co traballo que desempeñamos co textil, porque en tal caso sería químico, e pois a día de hoxe pois temos un convenio de empresa e parece que vamos avanzando algo. A empresa sempre se mantén dura e os traballadores pois tamén son reivindicativos, non? Eu, no meu caso, levo dende o primer comité, que se constituíu no ano 2001. Naquele entón era un comité de cinco, sacáramos a CIGA, sacara tres, comisións dous. Dende entón sempre conseguimos manter a maioría. A día de hoxe somos seis CIGA, un comisións, un OXT, un independiente. E os traballadores, pois, bueno, parece que confían na loita de clases que ten a CIGA en marcha e siga apostando por nós. E, bueno, pois, repito que os traballadores de Trebes son os traballadores reivindicativos e que non se arrugan así porque así.